Máis de 20 comercios de roupa, calzado, complementos ou decoración participarán na 21ª edición da Feira Piamare de Ribeira. Desenvolverase entre o 7 e o 9 de agosto nas carpas instaladas na Avenida do Malecón. Como novidade este ano, non abrirá en horario ininterrompido, senón que pechará entre as 3 e as 5 da tarde. Vamos a ter un pequeno cambio que, vai a ser o primeiro ano que se vai cerrar ao mediodía. En tanto viernes, sábado e domingo vais a cerrar de 3 a 5. Os horarios o viernes abriremos ás 11, estaremos de 11 a 3 e pola tarde de 5 a 10. O sábado vamos a abrir de 10 a 3 e pola tarde de 5 a 10. E o domingo pois de 11 a 3 e de 5 a 10 da noite. É o único cambio que se vai facer neste tipo de feria. As jaimas son iguales, as ubicacións son jaimas individuales. Dende o Concello de Ribeira apoian esta e outras iniciativas organizadas pola Asociación de Empresarios polo seu gran labor e contribución á dinamización económica de todo o municipio. Entendemos que todo este tipo, digamos, de oportunidades que se hacen son las que dinamizan este pueblo, un pueblo que necesita, digamos, moverse económicamente, y no solo en el tema, digamos, de comercio, sino que además esto atrae a hostelería y restauración y es un impulso económico para la zona. Nosotros estamos muy agradecidos a la Asociación de Empresarios porque estas actividades son muy importantes y aparte de dinamizar el pueblo, lo que hacen es establecer una parte económica que es muy importante. A feira ten ademais unha componente social, posto que conta coa colaboración da Gadea, encargada de parte da decoración, e de Ágape, que instalará un expositor para a venda de produtos da súa tenda solidaria.